Nesta situación de estado de alarma, un sector que non se pode permitir parar é o agrícola. No caso da viticultura, os viñedos comenzan a agromar. Grazas á boa climatoloxía non é necesaria a realización de grandes tratamentos, pero os viticultores aconsellan combater o mildiu antes de que cheguen as choivas. As parcelas que son máis problemáticas e que teñen os brotes máis grandes, aí sí que recomendamos tratar antes das chuvias. Hai que ir un pouco mirando como evoluciona. Non hai que tratar todo ahora xa, pero saber que o mildio está aí, a planta no momento que ten follas xa é receptiva e antes de que haxa problemas, pois ir atallando. Os viticultores continúan cos seus traballos, pero tomando as medidas necesarias para protexer os traballadores. Ao traballar en campo, pois sempre podemos ter esta separación entre os traballadores de máis de 1,5 metros, 2 metros, entonces non estamos en contacto uns con outros, insistimos nos desplazamentos de cada un o faga no seu coche, pois para que non haxa eses contactos e bueno, con todas as precaucións para poder traballar, pero a agricultura non para, e para poder comer despois no máis adiante temos que facer estes traballos que estamos facendo agora, non? As adegas tamén colaboran cos concellos cedendo a súa maquinaria para axudar na desinfección das rúas. Houve xa varios concellos, como é o Concello de Cambados ou o Concello de Catoira, incluso de Pontareas e Ares, que se puxeron en contactos cos nosos agricultores, cos nosos viticultores, e, bueno, pois o que estamos querendo é intentando axudar cada un no que pode. Entonces cedemos máquinas que normalmente úsanse para estas tarefas de viticultura, pero estánse utilizando tamén pois para a desinfección e para a limpieza das calles, non? Dende as adegas piden aos viticultores sentido común nestes momentos tan complicados. Advirten que tomen as medidas necesarias de precaución e que non aproveiten os permisos de traballo para andar paseando polas rúas.